Que tal? Moi boa noite, un saúdo da televisión local. Luns 16 de febreiro, nunha data sen dúbida marcada por este entrefestas. Onte celebrábamos o Grelo, mañá toca o Entroido. Evidentemente serán os eixos informativos deste espazo. Benvidos e benvidas aos informativos locais na televisión local, nos que comezamos falando desa feira do Grelo. Outra vez máis, houbo que loitar contra os elementos. Falar de Domingo de Antroido é falar da nosa terra, da súa homenaxe constante ao mundo lábrego e por riba da riqueza gastronómica. É falar da Feira do Grelo e de facer das Pontes un dos grandes puntos de atención deste día, no que, mentras que uns descansan na festa da noite, outros dan vida a unha das tradicións gastronómicas con máis sona de Galicia que onte cumpría 45 anos. Máis de 4 décadas que son sinónimo de consolidación e de tradición da nosa Feira do Grelo e tamén debo facer, porque ano tras ano esta convocatoria continúa a reunir a centos de veciños ou curiosos que se achecan ata o noso municipio para mercar uns sabrosos grelos, para pasear entre os postos de artesanía e doces ou simplemente para desfrutar das diferentes actividades que cada ano se inclúen no programa deste domingo de carautas e disfraces. Unha cita que a chuvia non se quixo perder, pero que non mermou o interese de veciños e visitantes por desfrutar da freixoeira, da exposición de animais de raza galega da Asociación Boaga, da música, dos postos de artesanía ou de produtos como embutidos, queixos, doces ou mel, ou do tradicional certame de cestas, que lograba reunir un total de 14 propostas na Praza de América. E que o programa ideado este ano polos Departamentos de Cultura e Turismo volvía a reunir un amplo abano de actividades do máis atractivas para todo tipo de público e onde a homenaxe ao sector primario foi o eixo central das actividades das que desfrutamos tanto o sábado como o domingo. E que xa o sábado arrancaba a produción da freixoeira municipal con longras ringreiras de veciños desexosos por levar para a súa casa este produto tan típico e abríanse ao público as mostras de artesanía e produtos de alimentación. A semana tamén foi posible visitar nesta xornada a mostra de animais pura raza galega como cabalos, ovellas, cabras e vacas cachenas de Boaga e, por suposto, desfrutar do seu sabor grazas aos petiscos que durante a fin de semana ideou o chef Antonio Díaz con esta gran materia prima e o que sumou a tradicional degustación popular de cocido do domingo. Tamén Boaga decidía apostar pola formación e ideaba para o sábado unha xornada de debate na que se abordaron dende o futuro das explotacións de raza galega ata os inconvenientes e beneficios do novo acordo Mercosur ou a política agraria común para os vindeiros anos. Por suposto, tamén houbo música, cos pasarrúas de formacións como Canabella, No Cómbaro, Os Trevillas ou Papo Rubio, o que sumou a actuación musical estrela da fin de semana, o concerto dos Troianos de Compostela, que renderon homenaxe co seu espectáculo Viva Galicia á mítica novela Casa de la Troya de Alejandro Pérez Ujín. E tras desta intensa fin de semana, temos poucas horas para repoñernos, porque mañá as Pontes pecha o Entroido co seu tradicional desfile de disfraces que percorrerá as rúas máis céntricas do noso concello e que servirá para despedir tal e como se merece a Don Carnal, tras case
5 días de festa continua, onde todos e todas nos disfrazamos, pasamos un bo rato e, sobre todo, desfrutamos da nosa gastronomía, que para algo é unha das mellores de toda Galicia. O eixo central desta feira do Grelo, por moito que teamos actividades lúdicas, actividades culturais, gastronómicas, festivas, expositivas, artesanais, poderíamos seguir mesmo con musicais, etc. Sobre todo, o que temos, o eixo central, insistimos, é o concurso de cestas. Un dos grandes atractivos desta 45 edición da Feira do Grelo foi o tradicional certame de cestas, e o que malia que a climatoloxía non foi das mellores estes días, concorrían un total de 13 propostas tanto das Pontes como dos concellos limítrofes. A Praza da América albergou aos produtores e produtoras deste sabroso manxar de Entroido dende ben cedo, onde deron conta da calidade das súas propostas, aínda que foron os ponteses Cintia Arias e Iván Ledo, do proxecto Queiteiras, os que revalidaban o primeiro premio da xornada, os 400 euros a cesta con mellor calidade de grelo e que tamén conseguiron na edición de 2025. A guitiricense Marisol Paz facíase cos 300 euros o segundo premio e María José Castro de Vilalba lograba os 200 euros cos que estaba dotado o terceiro premio. Este ano non houbo cestas engalanadas, polo que o premio Pérez Sindín quedaba deserto. De aí que a peza conmemorativa elaborada por Amigos da Madeira fose entregada neste caso á mellor cesta da xornada, mentres que os 300 euros da súa dotación económica se repartiron entre o resto de propostas, sumándose ás 5 xa previstos nas bases do certame, e que se adxudicaron a Azucena Bellas, Rocío Cendán, Elena Peleteiro, Daniel Romeu e Lucía Souto. O alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, encabezou a entrega de premios e estivo acompañado neste caso polos membros do xurado Monserrat Castelo, Francisco Monasterio, da Asociación Boaga e a hosteleira Maricruz Lois. Eles foron os encargados de facer a entrega dos premios ás gañadoras e gañadores desta edición, que malea choiva fon quente reunir máis dunha dúcia de propostas de gran calidade e que demostran que o grelo da comarca é dos mellores de Galicia. Un dos eventos vencellados este ano ao programa da Feira do Grelo foi ese espectáculo humorístico con moito toque local, porque de feito dirixía Juan Anillo, o actor local, e tivemos tamén máis sorpresas locais na música e nos monólogos. Dejarme solo foi o título desta interesante oferta que gañou, sen dúbida, o favor do público canto a asistencia e canto a atención. O humor foi encargado de inaugurar a fin de semana do Entroido Pontes e nada mellor que cunha facena do máis coñecida, porque da man do actor Juan Anillo, moitos foron os veciños e veciñas que recibiron as festas en honra dun carnal cunha boa gargallada. E que o show Dejarme Solo non deixou indiferente a ninguén, non só polo gran nivel dos cómicos que pasaron polo escenario da lobby, senón tamén polas diferentes sorpresas que deixaron coa boca aberta ao público presente. A primeira delas en forma de música, da man de diferentes temas que interpretaron varios músicos locais, amigos do propio Anillo, e que lle puxeron o ritmo á convocatoria. O mestre de cerimonias tamén foi do máis aplaudido da man dos seus discursos ategados da ironía, graza e picardía, ás que Anillo nos ten acostumados nas súas intervencións públicas. Tarara, tarara. Tengo una sorpresita para todos. ¡Chararara! 60 de vosotros vais a participar en el próximo Grand Prix. Sí. ¿Os imagináis a todos corriendo en una cinta eléctrica con un par de zanahorias gigantes? A ver, imaginar a Manolo Cope vestido de saltamontes. O al Purri. El Purri vestido de manopla gigante saltando encima de un 3 de picas. Qué bueno, sería maravilloso. Purri, ya sabes. Anillo soubo rodearse tamén de grandes da escena nacional, como a Drag Dolly, irreverente coas súas cancións e, por suposto, en cada intervención co público, co humorista Javier Traba, capaz de bromear con calquera deses temas do noso día a día, ou coa televisiva Virginia Rezu, que logrou a complicidade do público nada máis presentarse. Casi me ahogo. Ay, qué nota más larga, por favor. Un caballero que me ayude a subir, por favor. ¡Ay, Burri!
Gracias, cariño. ¡Ay, Burri! ¡Rebeca, que no te he visto! ¡Ay, que! ¡Ay, cómo se apaga la luz! Se ha apagado. ¿Os acordáis del 1, 2, 3? Sí, esto es como el 1, 2, 3. Si coche, si casa, si vaca. Sí, señora. Bueno, antes de irme, que esta ya mi segunda parte pequeñita, quiero pedir disculpas por el brote de nervios que me dio antes. No estoy pensando yo. ¿Qué te ha pasado, Mari Carmen? Ya sé lo que me ha pasado. Esta infancia que hemos tenido muchas con Heidi y Marco. No hay vuelta atrás. Eso no es un pozo que vas cayendo. ¿Te has hecho daño? No lo sé. Marco para un niño. Mal rollo. Todo el día buscando a su madre con un mono a cuestas, hombre, por favor. En un puerto italiano, al pie de las montañas, vive nuestro amigo Marco. En una humilde morada se levanta muy temprano para ayudar a su buena mamá. ¡Más fuerte! He sido imagen de un refresco hace poco, me llamó mi representante, ¿no? Y me dice, Virginia, vas a ser imagen de un refresco. Y yo, ¡guau, qué guay! ¡Guau, con lo glamurosa que soy, seguro que es Moet Chandon! Y me dice mi representante, no, que eso ya es Lady Gaga. Y yo, ay, perdona, chica. Bueno, pues será Coca-Cola. Y me dice, no, que eso ya es Penélope Cruz. Y yo, ay, perdona, pues será. Y me dice, no digas nada más, es La Casera. Me está ofendiendo esa risa, ¿eh? Porque La Casera, eso es lo que represento, ¿sabes? O sea, fíjate lo que tenemos en la cabeza, lo que queremos ser y lo que somos. Pero bueno, yo estoy a tope, yo estoy queriendo ser muy famosa, he estado con la reina Leticia, he presentado un concurso de monólogos donde ella repartía el premio. ¿Os gusta la reina Leticia? Solo han hablado 2 personas, uno ha dicho que sí y otro que no. Las 2 Españas, ¿eh? El resto se la suda. A mí me flipa la reina Leticia, porque es como que tiene mala hostia, ¿sabes? ¿No? Entonces, pero me gusta ese carácter, ¿no? Que ha dicho Juan las mujeres. Y entonces vino después del concurso y me dijo, ¿qué tal, Virginia? Lo has hecho fenomenal. ¿Cómo estáis las cómicas? Y yo, hostia, qué pregunta, ¿no? No me lo esperaba. Y yo, bien, majestad. Sí, pero ¿cómo estáis? Porque antes erais menos y ahora sois más. Me está mirando Purri como diciendo, no imitas bien. No imitas bien a la reina. No imitas bien, pareces la de equipo de investigación. Los narcos están saliendo con la cocaína del portal. Es un poco ese rollo la reina Leticia, ¿vale? No os engaño. Me dijo, ¿cómo estáis las cómicas? Bien, majestad. Ahora sois más, antes erais menos. Y yo, sí, majestad. Pero ¿cómo os lleváis entre vosotras? ¿Os lleváis bien? ¿Os apoyáis? Y yo, hostia, qué pregunta, ¿no? Porque, a ver, las cómicas nos llevamos bien entre nosotras, somos compañeras, ¿no? Sororidad, pero claro, siempre hay alguien que te cae un poco mal, ¿no? Pero era la reina Leticia y yo no lo quería defraudar. Y le dije, majestad, ¡somos una piña! Y luego pensé, ¿por qué le he dicho eso? Le tenía que haber preguntado, ¿y usted cómo se lleva con las otras reinas, eh? Porque solo son 2 y estáis fight, cabrona, pero bueno, yo me contuve. Ademais, polo escenario pasaron outras facianas ben coñecidas, porque a máis puro estilo Club de la Comedia estreábase neste espectáculo Ponte Santón de la Fuente. Para los que no me conozcáis, me llamo Sergei, vengo de Siberia y soy ornitólogo, que es lo que unos llaman mirar pájaros y otros les llaman tener mucho tiempo libre. Pero bueno, ¿cómo llegué a España? Os preguntáis. En Siberia hacía mucho frío, yo no veía pájaros. Y me dijeron, España, calor, flamenco. Y llego aquí y el tiempo deja la Guerra Fría templada. Y luego lo del flamenco, yo me pensaba que iba a ser así. Y en realidad era coge la manzana, la come, la tira. Ole. Pero bueno, la verdad, estáis locos. Yo voy por la calle y veo pájaros. No os penséis nada raro. Simplemente iba por la calle y me dijo una señora, ¡se te ve el pajarito! Y yo le dije, no puede ser, me dejé la cacatúa en casa. Y luego me di cuenta, llevo la perestroika al aire. Ay. Y sí, estáis muy locos, le ponéis nombre de pájaro al churumbel. Un día fui a ver a un amigo
que tenía una granja y me dijo, mira, lo que hace el pato con la pata, lo hace el pollo con la polla. De verdad. En fin, también voy por la calle y me dicen, Sergei, ¿tú tienes mucha pluma? Y yo le digo, me dejé la cacatúa en casa. Y luego pienso, no, me están llamando, ya sabéis. Entonces digo, no, yo tengo la virilidad y la masculinidad de un pavo real y la fuerza y el ímpetu de un gorrión. Bueno, pues lo pensé un poco y me di cuenta, ser gay es gay. Y eso me llevó al momento más bonito de mi vida. Me casé con un canario. Que no era un pájaro, yo pensaba que iba a ser tuit, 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 tuit. Y no, solo hacía papas arrugadas. Pero bueno, lo pasamos muy bien, nos casamos, escuchamos unas canciones muy bonitas de nuestra cantante favorita, Paloma San Basilio. Un humor acedo, irónico, costumista, irreverente por momentos, pero que fixo as delicias dun público que deu comezo Entroido con moitas gargalladas e co poder sanador que supón un bo espectáculo de comedia. E xa dicíamos, tocou Grelo e toca cabalgata de Entroido. Non teñades medo porque mañá ou se trabucan ou non teremos chuvia durante o desfile polo menos. Así que esperamos que hoxe repunten esas inscripcións abertas da mañá e podamos disfrutar dunha das festas máis senlleiras e máis vividas con intensidade en As Pontes, esa cabalgata do Entroido. As Pontes pecharán mañá as celebracións deste Entroido da man de todo un clásico, o desfile de carautas e disfraces, en o que o Concello vai repartir algo máis de 7.000 euros en premios. Así, dende as 5 da tarde, e se a climatoloxía o permite, todas as persoas inscritas partirán como é tradicional da Avenida de Montecaxado para percorrer as rúas do centro ata alcanzar o patio de Santa María, onde, como xa é todo un clásico, se fará entrega dos premios ás mellores propostas infantís, de adultos, de colexios, carrozas ou grupos. No tocante aos premios, en categoría infantil repartiránse 100 euros entre os mellores disfraces individuais e outros 150 para parellas e grupos, mentres que os menores de 6 anos poderán levarse ata 20 vales de 25 euros cada un. En adultos, contarase con 175 euros para os mellores disfraces individuais e 375 para as dúas mellores parellas e en grupos. Novamente, haberá dúas categorías segundo o número de participantes, que se van repartir 3.000 euros. En carrozas contaremos con premios de 850, 675 e 550 euros para as mellores propostas participantes. Temos data xa para o inicio dunha nova edición do Clube de Saúde, o Clube de Saúde que organiza, que promove a Asociación Española contra o Cancro a través da agrupación local, que hai pouco nos viñan a adiantar esa nova e agora xa nos confirman a data, a partir do mes de abril xa. O Clube de Saúde das Pontes volverá a abrir as súas portas o vindeiro mes de abril. Tras o éxito da iniciativa posta en marcha dende a Asociación Española contra o Cancro pasado ano, en algo máis dun mes, novamente no Centro de Saúde se van reeditar os encontros semanais de persoas con esta doenza e familiares. Novamente, dende a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro, co respaldo do Concello das Pontes, regresará a actividade un programa que lograba unha fantástica acollida na súa primeira edición e que vai reeditar xuntanzas e charlas que van ir máis aló de aspectos técnicos sobre esta doenza, ou centrarse en temas como a nutrición, o exercicio físico ou a importancia da saúde mental e do seu cuidado. Todo isto coa dirección de diferentes especialistas en distintos ámbitos e que tamén solventarán as dúbidas das persoas participantes. En canto ao funcionamento deste clube, seguirá as liñas do pasado ano con encontros semanais no Centro de Saúde cada martes dende o 7 de abril e ata novembro en horario de 5 a 6:30, con participación gratuita previa inscripción no Centro Médico das Pontes, no Departamento de Benestar Social ou no teléfono 900 100 036. Esta semana, como cada semana, tenemos xoves na Biblia, pero desta vez con auténtico luxo, ni máis ni menos que Paula Carballeira ven ata As Pontes a estas actividades do programa Ler Conta Moito. Xoves na Biblia vai recibir esta semana unha das mellores contadoras de historias non só de Galicia, senón tamén de todo o país. Chega Paula Carballeira, a escritora, actriz e contacontos fenesa da man da súa última proposta para o público máis miúdo, 3 irmáns, 3 camiños e 3 grandes perigos. Unha historia protagonizada precisamente por 3 irmás, cada unha cun problema que afrontar e cunha aventura propia. Unha función dirixida a nenos e nenas de 4 anos en diante, baseada na participación do público e que precisamente vai ser o que escolla en cada momento o destino de
destas tres personaxes. Coñecida pola súa gran faceta de contadora de historias e que a levou a lograr o Premio Nacional de Literatura Dramática en 2023 por as alumnas ou o Manuel María de Literatura Dramática Infantil en 2 ocasións, Carballeira propónnos agora desfrutar dun relato máis puro estilo Escolla a túa aventura, que manterá a atención do público máis novo en todo momento polos atractivos elementos cos que conta, porque se trata dunha historia moi ben fiada e porque cada vez que esta narradora protagoniza un espectáculo, o éxito está garantido. Como sempre, o escenario da Casa do Peso acollerá o xoves esta proposta cultural que arrincará ás 6 da tarde con entrada libre ata completar aforo. E nos saímos do ámbito literario porque teremos en As Pontes a presentación dun novo poemario, un poemario dunha veciña das Pontes a que lea moitos anos fora, vivindo en diferentes localidades. Aquí naceu, aquí se criou de pequena e aquí sigue vindo bastante puntualmente. Ana González Ramil presenta a súa primeira obra literaria publicada, un poemario. A autora pontesa Ana González Ramil presentará a finais deste mes na nosa vila o seu traballo Mi vida en unha poesía, editado por Talón de Aquiles. 60 poemas que poderemos coñecer o vindeiro día 27 nun evento que se vai desenvolver dende as 8 do serán nas instalacións do Museo Etnográfico de Monte Caxado. Unha colección de textos que a autora foi redactando nestes últimos anos e nos que revisa os sentimentos que lle espertan cuestións fundamentalmente sociais. Mi vida en unha poesía está a ser presentado en distintas localidades e agora chega ás Pontes para amosarnos a visión íntima das composicións da Isabel, ás veces mesmo desgarrada, pero sempre coa súa concepción da vida como a un espazo de dor, contradiccións, busca do sentido, pero tamén de ilusión e de esperanza. A autora nada nas Pontes pasou a súa infancia na Coruña e con 14 anos se trasladaba a vivir a Benís en Alicante. Posteriormente regresaba a Galicia, onde se instalou primeiro na Laracha e despois na Coruña, onde vive actualmente. González Ramil nunca perdeu o contacto coa súa vila natal, a onde regresa nas vacacións, e de feito segue tendo familia na vila e incluso algúns dos seus textos a teñen como protagonista. Falamos tamén dunha nova oferta para esta fin de semana cultural e musical. Falamos de Super F, que ademais non estarán sós nese concerto que nos traen ata As Pontes. O rock feito nas Pontes vai ser o protagonista da programación cultural do vindeiro venres, e que nada mellor que dar a benvida a fin de semana coas guitarras e a batería dunha das formacións máis emblemáticas da nosa vila deste xénero que regresa aos escenarios. Falamos de Super F porque César, Janel e Carlos volverán subirse ás táboas do Auditorio Municipal Alobi coas súas míticas cancións, despois de facer desfrutar ao público de sempre co seu proxecto homenaxe a Jimi Hendrix on Fire. Nesta ocasión a banda pontesa vai apostar por temas tanto dos seus primeiros traballos como do último EP que sacaban ao mercado no 2024, Puñales, nun recital no que non van a estar sós, porque tamén teremos nas Pontes a gran voz de Madame Bird, o proxecto liderado pola cantante Carla de Figueredo. Rock Pontes, xunto cos ritmos R&B e soul de grandes divas como Aretha Franklin, son a aposta para a noite do venres e que nos propoñen dende o Departamento de Cultura. Este dobre concerto está programado para as 8:30 da noite e as localidades xa se poden adquirir na web aspontes.sacatoentrada.es a un prezo de 5 euros máis gastos de xestión e tamén na mesma billeteira do auditorio unha hora denantes do inicio do espectáculo. E como el luns, quedanos aínda por contar tamén o relativo á información deportiva no acontecido esta fin de semana. Damos conta delo. Nova derrota para o CEO das Pontes, neste caso do máis cruel, porque onte caía ante o Oural por 2-3. Os azuis íanse ao descanso con 2-0 a favor, pero coa reanudación, o Oural recortaba distancias co 2-1 e o empate a 2 con gol en propia porta das Pontes. A falla tan só 5 minutos, o Oural anotaba definitivo 2-3, que deixa as Pontes pechando a táboa a 8 puntos da salvación. Os ponteses deben xa poñer a mente no encontro de mañá de Copa, ante o Brarallo ás 5 da tarde, e de gañar, tocaría nova eliminatoria, xa o xoves, ante o gañador do choque entre o Cariño e o Val. Pola súa parte, os veteráns empataban a 4 ante o Cedeira, suman un punto máis, ampliando a vantaxe sobre o grupo de Perigo. Imos xa co Esteo, que caía na casa do Atlético Benavente por 5-2. Os ponteses non tiveron un bo inicio de encontro, con un 2-0 en contra, pero foron quen de repoñerse tras o descanso, logrando o empate. Pero en tan só 3 minutos, os locais sentenciarían o encontro con 3 tantos máis, e que deixa non só a derrota como nota negativa da xornada, senón tamén a lesión de Adri neses últimos minutos. Xa en categorías de base, os cadetes impoñían o Caranza por 11-0 e os alevíns de preferente facían o propio co Casás, o que derrotaron por 8-5. Pola contra, o equipo infantil de preferente caía pola mínima 6-7 tamén ante o Casas. En canto ao Lagospor, o conxunto senior masculino empataba a 5 ante o Narón e sumaba un novo punto. Menos sorte tiveron as rapazas, que caían ante o Balaídos por 3-5. Iso sí, a actividade do Clube Pontes continúa mañá cunha nova concentración de fútbol base feminino, neste caso con equipos de categoría xuvenil que se van dar cita no pabillón da Fraga dende as 5 da tarde. As das Pontes terán 2 encontros, ás 5:30 ante o Burela e ás 7 co Viaxes a Marelle.
Foi todo por este luns, mañá non estaremos, mañá é martes, é festivo, porque é martes en Entroido, festivo local, pero si volveremos o mércores con máis información. Agora, para mañá, poñed a carauta ou non, poñed disfraz ou non, divertidevos ou si. Quedamos para o mércores. Boa noite e bo descanso.